Juan Pardo foi o convidado máis habitual nas cenas de noite boa dos fogares galegos. E como sabemos que querede repetir, este ano cumpliremos o voso desexo. Juan Pardo volve á televisión de Galicia polo Nadal, así que ide afinando a gorxa para cantar iso de non me fales, non me fales. E como as cousas ben feitas precisan cariño e dedicación, xa estamos cos ensaios desa noite. Para os amantes das boas cancións, bravo pola música. Bueno, pues aquí estamos nós, no medio dos ensaios para este especial para Juan Pardo. Bravo pola música que se chama. Repasando o guión aínda, porque ainda non lo sabemos, pero ímolo saber, daqui a nada. Estamos nos ensaios, tamén estamos a tempo. Bueno, imos a ter moitísimas cousas. O presente e o futuro da música galega. Efectivamente, actuacións de Juan Pardo, cas mellores con Rocío Jurado, Rocío Dúrcal, Mari Trini, va, todas. En secreto, imos ter tamén as fillas de Juan Pardo, cantando. Cantando. Cuando nos llamaron, la verdad es que no lo pensamos ni 2 segundos. O sea, para mí es un enorme honor poder aquí compartir con todos estos artistazos pues un momento tan bonito y sobre todo pues eso para mi padre, que creo que, no porque sea su hija, pero creo que se lo merece. Seguídeme porque vamos a tomar un cafeciño antes de entrar. Vedes que estamos todos preparándonos. E bueno, conto vos que estarei cantando o clásico da canción de Juan Pardo, A Charanga, que bueno, eu creo que é das primeiras veces que... Non das primeiras veces, non, que non é a primeira vez que canto cancións de Juan Pardo, porque eu nos concursos cantaba cancións del, e espero que vos guste a miña interpretación e a miña versión da Charanga, así que non vos la perdades. Dime por qué me tes ficado, por qué me tes querido, por qué. Estou sellando por xa aquí unha jala grandísima e de que e o nombre. Rocío Jurado, É máis? Juan Pardo. Ves? E nós imos facer unha parranda para que xente nas casas ría que se vai tronchar coa risa. Sí. Señora, chana pola vecina e dije, ven ver isto que é unha parranda que fai o Toñita Maloise. Vale. Unha jala especial en honor a él, que é o mellor artista que temos e hai que presumir del, que son os grandes que temos aquí en Galicia. É orgulloso, verdad? Sí, ahora espero que non se fade ninguén con esta interpretación que vamos a... Porque destrozamos a canción. Destrozar, pero é con cariño, é con cariño. Destrozar pero con cariño. É unha canción que é Por que me ter bicado, que xa parece un corzo ferido. Que somos corzos? Bueno, somos personas humanas.